Cabo de Cruz acollía durante toda a fin de semana a segunda edición da Xuntanza Mariñeira Mar de Cabo, organizada pola Asociación Agamela, en colaboración con outras entidades, entre as que se atopaba tamén o Concello. Durante toda a fin de semana foron moitas as actividades organizadas. O venres o programa iniciábase coa presentación do libro de Xerardo Triñanes, O saber inmaterial dos carpinteiros de Ribeira, do concepto O Gálibo. Na xornada do sábado, unha das actividades máis chamativas foi a regata de embarcacións tradicionais, que se desenvolveu no propio peirao da localidade, en a que tomaron parte bucetas chegadas dende diferentes puntos da ría e de fora dela. Tampouco faltaron as dornas xeiteiras e outras embarcacións tradicionais, que encheron de encanto o porto crucense. O programa completouse cun animado vermú mariñeiro na illa de Bensa, continuando cunha degustación dunha paella e tamén diferentes concertos de música tradicional a cargo de varios grupos de gaitas.